a verdade é que no Carballiño levamos anos loitando porque non se faga unha discriminación na provincia de concellos de primeira e concellos de segunda. Concellos de primeira, pois, podemos falar da cidade de Ourense, onde se pode disfrutar pois, dun servicio público onde a Xunta pois, se fai cargo e presta ese servicio a moitísima xente, e mentres o resto das comarcas pois somos as capitais de comarca quen soporta pois ese custe, que valoramos os concellos que temos conservatorio alrededor de 400.000 euros, e que somos nós quen lle presta, quen constitúe unha rede provincial ao resto de concellos que están preto de nós, incluso pois de Carballiño, pois no caso noso, ven xente da cidade de Ourense, ata a veces pois, incluso de comarcas de Pontevedra ou incluso de Lugo. Por lo tanto, nós o que pretendemos é acabar con esa discriminación, que a Xunta asuma que ten que prestar un servicio en condicións de igualdade a toda a provincia, e, dende logo, pois, ser capaces tamén de ir avanzando hacia un modelo onde os concellos onde temos competencias impropias, como podemos falar con anterioridade, por exemplo, falando do eido social, pois tamén nos liberemos desa carga e podamos reforzar os servicios que sí que non son propios, e tamén pois, traballar en infraestructuras para os veciños en outras necesidades que realmente son moitas e que pretendemos, pois, a través de negociación, fixémoslo co plan único, agora se dio un paso nesta modificación, solicitamos pois, que se vai avanzando e poñendo máis recursos por parte da Diputación, mentras a Xunta non se fai cargo pois, dos conservatorios, que esa é a nosa loita, ya que pretendemos que algún día pois, sexa realidade e libere os concellos dunha carga que, como digo, é unha responsabilidade tamén ante a sociedade, pero que pasa das fronteiras dos concellos, e que ademais pois, son os propios veciños que nos sufragan pois, co seu bien positiva. Por lo tanto, pois, tamén seríamos capaces a mellor incluso de poder os liberar.